Biakua, o cuidado da auga. En Biakua temos claro noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e cuidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biakua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Seguimos no Faladoiro, xa na compañía de Marisa del Río, de María Méndez e de Pepe Arias. Temos que falar, por suposto, das eleccións europeas. Mañá temos cara a cara entre Miguel Arias Cañete e Elena Valenciano, os cabezas de lista de PP e do PSOE para eses comicios. O venres teremos tamén debate na Televisión de Galicia entre os candidatos galegos que se presentan ás eleccións. Queda semana e media, non sei se vos percibides, eu non, non sei se vos percibides moito interese na rúa, non? Malia que todo o que nos xogamos nestas europeas, como estamos a dicir repetidamente nos medios de comunicación, tamén os políticos, vos percibides interés? A ver, Pepe, que anda moi mobilizándose moito, facendo moita campaña aí con Lidia Senra. A ver, como ves? Que parece que os grandes partidos non teñen un interés demasiado grande porque é un debate, non? Sobre todo en relación ás políticas europeas. PP, non? E PSOE, PP, queres PSOE, dicir os dous? Sí, eu penso que unha das principais funcións, non? Ti falaches de Lidia, de Hagen, esta campaña, é precisamente sacar a campaña electoral do conxelador na que se está metendo, bueno, pues, polas dinámicas dos medios de comunicación, pola ausencia de debates públicos, non? Oxe, por exemplo, saía o tema onte, non me lembro exactamente de que Feijóo plantexaba o tema de reformar o número de escanos xusto dentro da campaña electoral, non? Parece que de alguna maneira se busca difuminar o debate en relación a Europa, non? Eu penso que nestas estas eleccións a abstención vai a beneficiar o bipartidismo. Eu penso que vai haber moita abstención que de esquerda, non? De xente que de alguna maneira plantexa que este escenario non sirve e que ao mesmo tempo non se sinte representada polas diferentes forzas que nos presentamos, non? Entón, eu penso que nese sentido temos que facer un traballo de achegamento, non? E lembrar tamén que, bueno, que nos últimos 5 anos o PSOE foi un complemento, non? Neste Parlamento Europeo, no 70% das votacións co Partido Popular houve unha sincronía, non? Entre o PSOE e o PP dentro do Parlamento Europeo para os temas que teñen que ver ca macroeconomía, que son xustamente os temas fundamentais, non? De alguna maneira da situación a que estamos aquí en crise, non? Nos estamos a falar da saúde, da vivenda, estamos a falar da banca pública, Lidia está falando do tema da soberanía alimentaria. Eu penso que ese son debates que interesan a cidadanía e que temos que dar precisamente para que haxa participación e para poder, de alguna maneira, sentar os alicientes a que o PP perda a maioría absoluta no noso país nas próximas eleccións. Non? Por si hay, esa tarefa central. Por si hai algún espectador despistado, Pepe Arias tamén é coordinador local de Compostela, coordinador de Anova en Compostela, a ver se o digo ben. Enótase, María. Bueno, ti en algo do que dixo, ti concordas con él? Está na súa legítima dereito de defender a que considera opción. O que pasa que a veces ten algúns, digamos, matices erráticos. Por exemplo, eu non estou de acordo de que non houbera debate. O que sí podo estar de acordo en que é un debate bastante en clave nacional, non? O que se está plantexando. Porque é verdade que aquí parece que todo mundo se soga moito, non? Sobre todo os grandes partidos sógase un revalidar un pouco o seu liderado por parte de Rubalcaba e outro, pois, un pouco revalidar cal é, digamos, en estes momentos o sentir dos cidadáns con respecto a 2 anos de legislatura. Por tanto, a mí pareceme que a mensaxe que se está plantexada ata lo de agora, ata o pouco que levamos, non, de campaña, é un tema moi en clave nacional. Pois, o que se fixo, o que queda por facer, o que aínda non se pode facer, é pouco, moi pouco, se vai un pouco máis alá dos Pirineos e falase de Europa. En eso parece que hai un importante déficit no que levamos de campaña. Pero é verdade que tamén, digo unha cousa, en estes momentos a maioría dos cidadáns están bastante máis preocupados do que acontece no máis inmediato, de saber un pouco cales son as perspectivas que se nos plantexan, sobre todo no eido económico, no corto plazo, máis que o que realmente pode, a capacidade de decisión que pode ter o Parlamento. Aínda que está claro, que xa hemos dito por activo e por pasiva, de que van a ser importantísimas decisións as que se van a adoptar. Non hai máis que ver que temos un sistema en estes momentos bancario que prácticamente xa vamos a ter unificado en un prazo moi corto de 2 anos. Pero eso a xente parece que lle queda un pouco longo, e entonces, de aí que eso sumado a desafección que hai en estes momentos político, concordo contigo que pode haber unha importante porcentaxe de abstención. Pero tamén, a min,
arrisco-me a facer un pronóstico, entendo que nesta semana, semana e pico que falta para chegar ás eleccións, esa porcentaxe vaise, dos datos que fixo o CIS, vaise a reducir moitísimo porque a inmediatez das eleccións vai a movilizar a xente e realmente eu entendo que se vai a cortar moito o nivel de abstencionismo. Eu penso que con máis participación a nosa alternativa vai a ter máis apoio. Bueno, eu desexoche todo o mellor do mundo, que queres que che diga? Ahora, eu entendo que en estes momentos tamén é verdade que Europa necesita partidos sí, moi sólidos. Pero, agora, é miña pensamento. Eso quer dicir que o seu... Non, non é. Bueno, home... Sabendo, amigos. Que queres que se diga? Imos ver. Solidez si pode ser, pero a mellor que non ten esa presenza, digamos, numérica, ese respaldo suficiente para tomar decisións de gran calado, que é o que lle espera bueno, agora a Unión Europea. Estamos, estamos coaligados con Siriza, que seguramente é esa opción de goberno, non de Grecia, sí, nas próximas eleccións. Então, penso que, evidentemente, o camiño fais andando, temos que ir sumando forzas, pero discrepo nun punto. Para mí o que se está xogando nestas eleccións europeas non é un debate entre PP e PSOE, se o bipartidismo se desploma ou non. Eu penso que nese sentido a baixa participación precisamente sí, non digo que, mantén ese espazo. No, perdona, non participación... digo que en clave nacional que o que se está a facer é máis en estes momentos dilucidar cuestións de índole nacional máis que de, digamos, tratar de a facer a comprender aos cidadáns o que xogamos na Unión Europea. Pareceme, pero todos os partidos políticos, tamén o vosso, estades falando moi en clave, xa non digo nacional, moi en clave autonómica. No, por exemplo, sí, sí, un dos temas que está enriba da mesa, ese acordo bilateral entre a Unión Europea e os Estados Unidos, que será secreto durante 30 anos para a cidadanía, non? Entón, claro, son elementos que nos estamos poñendo, trasladando e estamos poñendo enriba da mesa, pero realmente non existe un debate social en relación a iso, non? A defensa dos sectores productivos, a defensa da educación, tamén o modelo de banca, non? En Alemania existe a banca pública, os diferentes landers teñen banca pública, que son os que fan as grandes infraestructuras. Nos aquí nos topamos con outro escenario diferente, non? Esa Europa de dúas velocidades e que nos condicionamos no, e a nos deixanos no, na terceira experiencia catastrófica coa banca pública, entón é unha cuestión que xa debemos empezar a ter superada, pero bueno, ao meu depende entender, tamén que xa estea a banca pública, claro. A ver, Marisa, para que intereses. A ver, Marisa del Río, como percibe a campaña, estás cuidando atentamente. Atentamente, pois, ainda que vos pareza mentira, estou totalmente de acordo con María. Pois sí, pareceme mentira, sorpréndeme moito. Sí. Eu me gustaría pensar como a ti, pero eu o que percibo é claramente que son unhas eleccións, a ver, as eleccións europeas, falando entre nós, con todos os que nos escoiten, nunca tiveron moita relevancia dende o punto de vista da súa importancia nas decisións. Cada día teñen máis, porque o Parlamento Europeo vai recollendo novas atribucións, pero son poucas. É dicir, todas as decisións que estábamos a falar e que estabades a falar vos, ao final se toman nas comisións. As que máis medo nos dá, que son as financeiras, económicas, se toman no Ecofin, son os ministros de Economía e Finanzas dos países, é dicir, o que este no goberno é quen vai loitar aí. As comisións sectoriais pois tamén teñen un peso máis importante dos que compoñen o goberno os gobernos nacionais. É dicir, que realmente o Parlamento moito non ten moito poder, moito, digamos, moito peso, de decisión. É por iso que os propios partidos tampouco lle dan esa importancia. E agora mesmo aproveitan, isto concordo totalmente, como un termómetro, non? Un termómetro electoral para ver por onde van os tiros, para ver como a xente pensa, e creo que sorprendentemente deben estar bastante contentos os dous partidos nacionais, os dous grandes nacionais, porque a mí me sorprenderon realmente as últimas enquisas que saíron de intención. Que seían bastante ben parados, consideras. Realmente, para que está caendo e para a situación para o ambiente da rúa, realmente, eu creo que teñe unha porcentaxe de voto. Ben é certo que nas últimas enquisas había todavía moito indeciso, pero como indeciso se decante nas liñas mayoritarias que estamos a ver, a mí me sorprende esa situación. Tamén vexo que son eleccións en clave nacional, a pouca importancia que se lle está a dar aos candidatos e a moita que se lle dá aos partidos. Eu son profesora de publicidade. A ver, pues vemos un análise aí da cartaces das campañas, pese a que teñen as fotos dos líderes. Están semi encubertos, sobre todo do PP, me sorprende moitísimo o líder nacional ou o representante nacional, como está, como un difuminado, non un fondo azul, senón que un azul é como un espectro do candidato de baixo. Sí, o que importa é totalmente tapado, son as siglas, a cor, esas PP, a foto
ao mellor non atoparon unha foto boa, pero me extraña, con tantas que fan, tentan de poñer en un segundo plano a imaxe do candidato e resaltar o que é o partido. Eu creo que isto é un xeito de elevar o terreo nacional. Aquí estamos testando as siglas, por decirlo de algún xeito. Falando de candidatos, como vedes os candidatos galegos? A Francisco Mellamón, candidato do PP, o número 8 da lista, o candidato galego nesa lista, está tamén Carmen Pardo, pero no número 25, xa non está en postos de saída, José Blanco polo PSOE, Lidia Senra, candidata da marca Hagen, a candidatura da Esquerda Plural, Ana Miranda do BNG, e o candidato de Compromiso por Galicia, Pablo Carlos López, nesa coalición con PNV e CIU, coalición canaria. A ver, como os vedes? Como os estades vendo en campaña? A ver, algún especialmente afortunado, algún especialmente desafortunado? Bueno, eu pareceme que o último debate que viñeron a protagonizar Pepe Blanco contestando algunhas cuestións ditas pola ministra, bueno, a min pareceme que está tentando bastante descentralizar o discurso, non? No seu período como ministro, non? Está tratando de rendabilizar un pouco e pareceme que está anclándose en ese terreo. Logo, con respecto de PP, pois pareceme que polo de agora, eu tampouco coñezco moi a fondo cales han sido os discursos que me cheñeron emitindo hasta lo de agora, non? Pero, bueno, todo bastante, quedou bastante eclisao, pareceme, nas últimas enquisas do CIS, cando realmente manexa os datos dos diferentes partidos políticos, pareceme que solo o Bloque, o Compromiso adquire, non? Ou teñen unha posición relevante para conquerir algún tipo de eurodiputado. O resto pareceme que queda bastante difuminados, máis minoritarios. Me parece que vos non saídes ben parados, non? Nos saímos en todas as enquisas. Sí, pero no sé, ven para sí. En todas. Sempre. Eu supoño que, bueno, que como todos, a túa percepción persoal como candidato, son vos candidatos, son bueno. Bueno, a min pareceme que candidatos dende o punto de vista autonómico, pois, home, demasiado peso específico non o teñen, iso está claro. Vale, pois eso é o que quería saber. A ver os demais, vos, a ver, a min o candidato do PP e o candidato do PSOE pareceme como auga, non? Incoloro, inodoro, insípido, non? Realmente non remato de verlle demasiado contido. Evidentemente, Lidia Senra pareceme que a mellor aposta, non? Non sorprendería, non? Pero bueno, penso que transmite credibilidade, non? E que transmite de alguna maneira proximidade, non? A cidadanía. Eu penso que eso se vai a reflectir nos resultados. Todas as enquisas nos dan que ela entraría na Eurocámara. E eu despois, en relación ao resto de forzas nacionalistas, pois simplemente que, bueno, non seguimos sin confundirnos de inimigo, non? Entón, bueno, pois os mellores resultados posibles para eles. Para todo. Bueno, pois eso está moi ben. A ver, a experta en marketing, sí, a ver como se están a vender. Que decíamos en clave nacional, eu creo que se pode extrapolar a clave local, pero eso xa son as consignas dos partidos, a clave local non, a clave autonómica. Teñen que seguilas, non? A idea é que o que se está a promocionar, por decirlo de algún xeito, é o partido, non o representante do partido. De todos os xeitos, dentro do tándem este que nomeabas, quizáis os que xa teñen un pouco máis de imaxe pública, xa feita, xa un Pepe Blanco e Ana, os outros son un pouco máis persoaxes que estiveron máis en segundo plano, son os que máis teñen que demostrar, porque os outros eu creo que xa máis ou menos xa os tiñamos catalogados, todo o mundo ten unha imaxe feita deles, o mellor máis contundente a de Pepe Blanco, para ben ou para mal. Tamén o nivel de coñecemento entre a xente, non? Que é moi elevado. Pero iso mellor é negativo, non? Sí, bueno, de feito, nalgúnha quizás sería como menos apreciado. Máis coñecido, pero menos apreciado. Todo depende da corda cristal con que se mire, non? Eu creo que os humanos temos esta tendencia a ver as cousas con filtro, entón, pois, o que viste das cores, ve o seu candidato sempre mellor do que ven o resto. Polo tanto, pois, é natural, non se pode pretender outra cousa, sería isto lexítimo, é un comportamento natural. O que sí, o protagonismo que logo van ter é o que a mí máis
máis pena me dan, ¿no? O protagonismo que teran cando unha vez que se xan diputados europeos, máis pena me dá porque eu creía que esta era unha boa oportunidade para facer unha, para ter unha presencia de Galicia un pouco máis unida, non na liña que di Felipe González, por suposto. Ai, ai, non quería preguntar por iso, goberno sí, de concentración non che convence a ti. Non me convence nada porque precisamente os temas que deberían estar previamente falados, pactados entre os partidos, son as cuestións relativas á economía, ao comercio, aos sectores productivos nacionais, e non esas cuestiones relativas ás finanzas, nas que precisamente son as que están, bueno, de acordo os partidos principais. María. Penso eu que facer unha lectura, digamos, en clave moi autonómica e facer un análise dos diferentes candidatos non é moi correcta, tendo en conta que aquí pareceme que sí se está a xogar máis unha, digamos, unha opción política de siglas, de forza política nacional, que en clave autonómica, tendo en conta que non hai máis que pensar que son 755 eurodiputados, 56 do país, pero realmente quen vai a ter capacidade, digamos, de goberno no Parlamento Europeo vai a ser a forza política, a formación política. Ou seja, aquí estamos a pensar que, por moi brillante ou interesante que sexa un candidato autonómico, si non, despois, non ten un respaldo de unha forza política que acade a maioría desos 756 eurodiputados, pois pouco vai a poder facer, está claro. Que teñen os ministros no país para poñerlos nas comisións. Entonces, claro, vai a ter pouco... Por eso o Parlamento ten tan pouco peso. Pero non, por eso entendo que o plantexamento dos partidos en este sentido é correcto, o sea, o que tens que plantexar é unha campaña de siglas políticas, claro, non de persoas, non digamos de candidatos específicos, non, o sea, simplemente é un resorte máis, non, para a elección, pero o que importa é realmente que partido político vai a ir representar os intereses dos cidadáns. Sí, pero non só son as siglas, son os contidos, son os contidos, porque se te fixas claro, nas siglas, no que se fala, pero non se fala de Europa na campaña, se fala de España. Pero digo, na mecánica electoral, o que importa en estes momentos, porque en outro caso, se fora no ámbito nacional, a mellor o candidato faría moito, non? Ou os candidatos autonómicos, pero neste caso é moi certo, é moi moi exiguo o seu papel. Ou seja, podes plantexar un candidato brillantísimo aquí e despois resulta que non ten despois a logo no Parlamento hai xente que dá moito xogo nas comisións e que traballa pro de España ou de Galicia, e outra xente que son meros números e que nin van e cobran as dietas, que tamén os hai, moitos exemplos. Eu particularmente a foto europea no caso do PSOE sí que a vexo moi, bueno, dunha forma moi nidia, non? Vimos outro día, fai 4 días, que Elena Valenciano facía un acto en Barcelona no cual estaba Felipe González, que fixo as declaracións recentemente do goberno de concentración. Pero non se diría hola un pouco. Bueno, pero mira, estaba tamén acompañada... Era espectador. Un segundo, non estaba tamén acompañada de outras dúas persoas. Sí. Martin Schulz, que era o candidato a presidencia da Comisión Europea, que alemán, non, onde o Partido Socialdemócrata e Angela Merkel están coaligados, en coalición, claro. E despois tamén estaba Manuel Valls, que, bueno, unha persoa de que practica políticas absolutamente... Como se ocurriu traer a Manuel Valls, digo eu, non era o momento, non? Oi, ademais, quero dicir, antes falábamos da incidencia das redes sociais ca violencia e co contido, non? Evidentemente, en Cataluña existe un problema con isto, non? Un problema de xenofobia, existen partidos racistas, e traer unha persoa así, pois a mí pareceme que, evidentemente, parece que o plan A nestes momentos, bueno, pois ser ese apéndice, non? Eu sei que vexo ese escenario e penso que no Parlamento Europeo xa se estaba a dar. Entón, realmente, penso que o partido, pois, o PP-PSOE, pois, vai a ser o que gane as eleccións europeas, claro, con unha abstención, bueno, pois, moi amplia. E sobre o goberno de concentración, en lo que falaba nunha entrevista a Felipe González, dicendo que, bueno, pois, que o vería con vos ollos se fora o que o país necesitaba, pois, despois, por exemplo, das eleccións xerais, e sobre que houve tantísimos pronunciamentos, vos que pensades? A ver, a Marisa non nos convence en absoluto, xa decía antes. Non me convence, ademais eu penso que non o dixo, eu vi unha entrevista, non o sei polos titulares, e os titulares, claro, os titulares a veces como facedes, porque son de xornalistas, colledes o como máis... Claro, non, pero se lees os titulares te quedas co que queres sacar o xornalista porque é sorprendente, eu vi unha entrevista, e sei que lle tirou moito... Tens outra percepción. Sí, sei que lle tirou moito das palabras de chegar a ese titular. Porque a ela lle gusta moito tamén
é unha boa periodista, pero gustanlle moitísimo os titulares e buscar, bueno, estar no ollo do huracán, ¿no? Creo que, tal como o vin, creo que nin o pensa el realmente. Outra cousa é que nas cuestións que nas que todos estamos en desacordo, eles estean de acordo. Penso que para pero nas cuestións... Eu penso que nesta porta xiratoria para manter o seu cargo de asesor nunha eléctrica, penso que o goberno de concentración asegúralle non, a cuestión, o non, cadena, o goberno de concentración é comodísimo se non queres ter quen te vixe. Pero a mí parece unha absoluta barbaridade, non, ese plantexamento, sobre todo nun momento de emerxencia social, de crise económica. A ver, a mí me parece moi ben ter uns mínimos pactados para levar a Europa, e eso está ben, e que todos os partidos do mesmo país apoyen eses mínimos, esas condicións, pero xa digo, son condicións dos sectores productivos, son condicións comerciais, son condicións económicas, pero non financeiras. Pero o problema tamén é cando hai alternativa, quero dicir, en Alemania, por exemplo, poderían ter gobernado a socialdemocracia con Die Linke. É que o Partido Único creo que xa ninguén está a prol del, non? Bueno, pero caminamos cara a iso, non? Parece. María, ti que pensas sobre isto? A mí pareceme que o que se referiu foi máis un, digamos, a un gran pacto nacional, eso, non? Sí, máis que a un goberno de concentración, que eso sí que non... Vamos, pero un gran pacto nacional sería ben entendido polos cidadáns, os cidadáns queren un acordo entre as forzas políticas. Pero ten que ser moi grande o pacto, Os cidadáns o que queren que se resolvamos... Non entre dous. Claro. Que se resolvamos os problemas. E se os problemas... A resolución dos problemas pasa porque hai un gran pacto nacional entre os partidos políticos e que todo o mundo arrime o ombro e que haya, digamos, obxectivos comuns, supoño que os cidadáns hasta aplaudirían. A dificultade a vexo nos mesmos partidos. Porque, de feito, o señor Rubalcaba xa, vamos, faltoulle un par de horas para sair correndo dicindo que eso era inadmisible. Mentres el se eche a líder do PSOE, bueno, que o mellor non lle queda moito. A mellor dentro de dous anos, pois, pues, hai outro líder e o mellor está máis. Ou dentro de seis meses, non? Pero me parece a min, teño miñas graves dúbidas que en estes momentos calquer partido político estuvera polo feito. Os partidos políticos coalíganse en momentos, como foi a transición nos pactos de Moncloa, que aí sí todo o mundo quiso, digamos, superar unha situación moi crítica, moi difícil do país, entón non lle importaron, pois, decir, pois, entre todos vamos a facer un... Que eran pactos, nin siquiera facía unha coalición de goberno, o sea, non era obrigado despois facer cumplimento por todos formando parte dun goberno, non eran os pactos que todos asumían. E dende ese punto de vista, en esas situacións críticas, a mellor, se chegáramos a unha situación moitísima máis crítica que estamos, podería plantexarse polos diferentes partidos. Mentras tanto, pareceme que está moi ben frente á observación do señor Felipe González, que en estes momentos é un observador privilexiado da política nacional e pode facer estas voutades que quedan moi ben, e son moi populistas, pero ele sabe que non ten viabilidade ninguna. Eu penso que estes lodos veñen de algún sitio, non? Estamos nun momento moi duro, non? E os pactos da Moncloa, por exemplo, para os sectores productivos galegos foron un desastre. Uh-huh. Quero dicir, nesa foto, o nacionalismo galego non estaba, non? Uh-huh. Eu penso que é algo positivo, non? Bueno, en esos momentos, os problemas, disculpa un momento, en esos momentos as cuestións eran bastantes máis decisivas neste país. Sí, bueno, como para preocuparse polo nacionalismo, disculpa. Desapareceu a pesca tradicional. Desapareceu o sector lácteo, desapareceu a agricultura, quero dicir, iso non ten que ver con nacionalismo, ten que ver con nacionalismo. Non foi a tenor precisamente dos patos de Moncloa, non foi a tenor de incorporación da Unión Europea. A incorporación á Unión Europea. E despois existen dous elementos que xa evidencian ese camiño, non? Por unha banda está a reforma do artigo 135 da Constitución Española, feitas, nun verán, espero que nun instancia oficial, nun chiringuito de praia, pola cual non se regula o gasto público, e despois tamén existe ese mesmo consenso co tema catalán, non? É dicir, eu penso que co acto este que fixo Elena Valenciano en Barcelona, non? Con o que estaban estes tal, pois xa inmolou definitivamente o PSC, non? Entón, eu penso que nese sentido ten que haber unha reflexión, non? Os votantes socialdemócratas terán que decidir se apostan por novas formas de entender a política que nos deixe nun escenario diferente, con todas as dificultades e con todos os problemas, ou se apostan a pactar con Mariano Rajoy. Eu con 22% de paro, con 70.000 persoas que deixaron este país porque tiveron que emigrar, non? Eu realmente non quero pactar iso, non? O comentaba outro día
un compañero sindicalista en Compostela, y 2.000 personas menos declaradas a Seguridad Social, cando Compostela es un dos concellos que sigue creciendo, ¿no? Que sigue creciendo en población. Entonces, claro, son cifras que vas a decir, ¿pero qué tenemos que pactar con esta gente? Pienso claro, que nada. O planteamiento. Muy breve, que estamos pechando, O que pasa que después, ante esos planteamientos, venga, triste realidad. Entonces, a mí yo llamamos al señor Hollande, presidente francés, para que venga a hacerse o pacto, porque él acaba así de asumir todas esas tesis que ti dices que realmente pudieron llevar esto. Bueno, hombre. Está en estos momentos, creo que muy próximo, estaría muy próximo a hacer un pacto de Estado con el señor Mariano Rajoy antes que con Rubalcaba, porque de feito, las políticas que van a aplicar son igualitas a las que se aplicaron en España. Por tanto, quiero decir. Pues tenemos que apostar por políticas diferentes. Bueno, pero claro, quiero decir que luego a realidad. A realidade é moi diferente o plantexamento, e cando hai que tomar medidas, todos toman as mesmas medidas, bueno, por desgraza. Bueno, eu creo que non é verdade. Ademais, hai xente que toma medidas nunha liña que é moi lícita porque lle favorece, pero que nós tomemos as medidas nesa mesma liña cando nos desfavorece, que é o que se está a percibir, é o que cantan as cifras, aínda que nos queran contar milongas, entón iso eu creo que é de pouca inteligencia. E a parte da democracia cristiana, Europa, que foi a fundadora. Unha cousa que Merkel estea moi recoñecida no seu país porque incrementaron o PIB no 150%, e outra cousa é que nos esteamos contentos coas mesmas medidas. É dicir, eu creo que non é unha cuestión de ideoloxía, senón é unha cuestión de como funciona esa ideoloxía nun contexto grande de cara ao teu país. Eu penso que tamén existe un elemento que non ten que ver con a ideoloxía, non? Que quero dicir, ten que ver con asumir o programa neoliberal para sair da crise. Claro, claro. Eu penso efectivamente, que o programa está destruindo emprego, que está impedindo inversión pública. Pero parece que as circunstancias, están conduciendo a pensar que esos programas son os mellores. Os mellores para Alemanha. Si hasta Francia os adoita, con esa política absolutamente socialista que pregonou Hollande cando chegou aos Campos Elíseos, e ademais España, Pareceme que as políticas neoliberais aplicadas aos demais tamén favorecen a Francia. Seguimos fora, que temos que despedir o programa, que imos xa fora de tempo. Grazas aos tres, a María, a Marisa, que non marchan enfadadas. No, e a Pepe. Que va, todo o contrario. Gracias por estar un día máis connosco. Mañá volvemos, mañá centraremos o programa na celebración do Día das Letras, que é o sábado, e na figura do homenaxeado, poeta Díaz Castro. Na entrevista estará conosco Ramón Villares, o presidente do Consello da Cultura. Logo, tertulia, como é habitual, estarán conosco Luis González Tosar, Segundo Pérez, e o académico Xosé Luis Reguera. Será a hora de sempre. A todos, moitas grazas por estaren aí. Biacua, o coidado da auga. En Biacua temos claro noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.